As rebaixas de verán afrontan o seu fin con resultados positivos para os comercios do Barbanza. Os produtos de nova temporada están a ter xa saída entre os compradores. Remate final. Esta mensaxe loce xa na meirande parte dos escaparates da comarca ao achegarse o fin das rebaixas. O final de agosto traerá consigo a conclusión do período de rebaixas estival que este 2026 deixou bos números nos negocios ben sellados á venda de produtos deportivos. Están indo moi ben, sí, sobre todo este mes de agosto. Mais agora esta quincena de agosto foi estupenda e, bueno, ben, estamos contentos, ben. No seu caso, o produto que máis ida tivo este verán foi Zapatillas, sobre todo as zapatillas de neno, porque claro, xa están pensando no cole, claro. De andar ahora é todo o ano, pero ahora sí notamos que a xente xa se está preparando un pouquiño con zapatilla máis para o cole, que cubra un pouquiño a agua, que sea de pel, sí. Os bañadores tiveron máis saída a comezo do verán, ou igual que as changlas. O produto que queda de rebaixas é pouco. Temos en roupa, en sudaderas e en zapatillas xa queda moi pouquiño de todo, como vedes a casi está vacío, si máis en roupa, sí. Un 50% estamos. Tallas e agora queda moi pouquiño, o que teña a suerte de que teña a talla, pero non, de tallas a casi non hai. Temos XXLs ou Ss, pero as centrales xa están agotadas. As rebaixas afrontan os seus últimos días, polo que está a gañar peso a roupa de temporada. Nos xa pensamos cambiar o escaparate e acabar cas rebaixas agora a finales desta semana, porque queda pouco produto e xa en tienda temos máis en temporada. Novos produtos pensados xa para o outono e inverno, entre os que predominan tons máis escuros. Os colores son colores moito marrón, tostados, marróns, verdes, sí, eses son os colores fortes desta temporada. E un dos artigos da temporada nova que están a saír son as mochilas. O sector da moda foi tamén un bo período de rebaixas. Arrancaron un pouquiño regular, porque tamén é verdad que o tempo de julio non foi igual que o tempo de agosto, pero bueno, ao final remontamos, hubo moita xente de fora e sobre todo que estuvemos vendendo prácticamente todo porque estuvemos na feria tamén agora fai 15 días e, bueno, as rebaixas en principio foron ben, mellor que o ano pasado incluso. Todo tivo saída, dende complementos a zapatos e roupa, aínda que en agosto houbo un protagonista. Tamén hubo, o tempo nos favoreceu, sobre todo en agosto, que estuvo super bo tempo, e o que calzado, sandalias e todo o que prácticamente calzado aberto, vendeuse agora xa no tempo de que veu xente de fora, que sabemos que agosto é un mes forte para a Ribeira, e, bueno, sobre todo porque tuvemos un produto xa que en rebaixas, que a xente chamalle máis a atención vir a comprar en rebaixas, e, bueno, tamén entre que tuvemos a carpa ali no Viamar, e, bueno, a xente acudeu, pois sí, foi unha campaña boa de verán. Agora encara o final das rebaixas con descontos nas existencias de verán que lle quedan nas tendas. Lunes 31, xa estamos rematando totalmente o que é a campaña de verán, pero, bueno, decirvos que tamén vamos a facer un tendas á rúa, que a xente non o sabe aínda, pero fixemos un poquinho de idea de facela tamén, que xa tuvemos o ano pasado en último fin de semana de agosto, e vai a coincidir o sábado 29, para a xente que non o sepa, vamos a facelo aí no Ayuntamiento, aí na Alameda, o horario vai a ser, creo que a partir das 11, ainda non temos moi ben fijado o horario, pero creo que vai ser a partir das 11, porque ainda se falou onte de facelo, bueno, vai a ser hasta as 2:30, máis ou menos. Participarán unha dúcia de negocios e haberá grandes descontos. Algúnas cousas incluso poden ser de inverno, porque a xente quere aproveitar tamén para comprar unha cousiña de atrás de inverno, xa lle vale para a seguinte temporada. Vamos a ter desde o 50% hasta o 70%, precios únicos de 20, 30, non sei, 40 euros, pode ser, 50, algo así. Prezos xa moi baratos para que a xente acuda e que compre. A roupa e o calzado de verán está deixando paso á nova temporada que está a gañar protagonismo no interior das tendas. Moito o que é o tema da campera. Está vindo moito o que é a campera de media caña, sobre todo en ante, moitísimo. Este ano prácticamente ven moito que a xente un pouco reacia a veces o ante, que a xente non sabe e que tamén vale para a chuvia, que moita xente non o sabe,
pero botándolle o spray vai ben, porque ademais é piel, é o que máis ven, ante, sobre todo en mocasín tamén, moitísimo, en campera. Ven moito tamén o pantalón tipo, ven moito o tema da bermuda este ano, que levamos moitos anos en ver bermudas de inverno, pero este ano volve a vir, a caña tamén a bota un poquinho máis alta para que se vexa tamén a perna. Tanto en calzado como en roupa veñen diferentes tendencias para este outono-inverno. As novidades están chegando xa aos comercios e a xente ten gañas de mercar produto de temporada.